E seguimos avanzando na mañá deste martes aquí na terraza de Radio Culleredo. Falamos en clave social. Xa lles adiantábamos a semana pasada, tamén tivemos varias entrevistas tocando un pouco o tema que mañá celebrase a nivel nacional o Día do Doador ou da Doadora, da persoa que doa. Un día importante, como nos decía antes de empezar a entrevista ao noso convidado de hoxe, un día no que non se ensalza tanto o feito en sí como o compromiso da persoa que neste caso doa. Falamos con Rafael Rodríguez, que é presidente de Alcer Galicia, de Alcer Coruña. Presidente, moi bons días. Bos días, mellor que presidente, Rafa, gústame máis. Bueno, presidente Rafa soa como moi protocolario. Bueno, non deixa de ser certo, non? Que é o presidente. Sí, certo. O que pasa que pola ideoloxía do que estás falando, que xa nos coñecemos, e de Alcer, non? O cargo é o de menos e o importante é a acción que realiza cada persoa. Por iso a broma que nos podemos permitir depois de traballar xuntos moitos anos. Ademais, aquí neste caso, os presidentes, por exemplo, en Alcer, é o que máis dá a cara, que a dan todos, porque a dá todo o equipo, pero o que máis fala, lóxicamente, é o que acaba representando, e aí sí que se podía resumir a labor dun presidente, neste caso, de Alcer, non? Posiblemente sí, diría que sí, por un motivo, non? Que iremos ou non, eres o máis coñecido, por así dicir, porque levas moitos anos. Ao mesmo tempo, polo perfil persoal, non teño problema, non é que non teña problema, é que a comunicación é imprescindible para facer chegar un tema tan delicado como este, non? Entón, é algo que asumes, que a vida che vai levando, non de maneira voluntaria, e si de maneira voluntaria estar en Alcer, pero non este papel, non? A min, o que me gusta é o traballo. Se me das a elegir entre reunirme co presidente da Xunta de Galicia e reunirme con unha persona que este na procura dun trasplante, sen dúbida a segunda. Se me dis de estar falando como é hoxe no CHOAC, nunha mesa informativa, que o fago, non? E me dis ir visitar unha clínica de hemodiálise, sin duda lo vou a clínica de hemodiálise. Cada un se pode elige aquilo que máis satisfaccións lle dá, dende un punto de vista de satisfaccións persoais, e eu dende hai anos sei o que máis me reconforta, non? O que pasa que a vida che dá estas cousas, e encantado de estar falando contigo, Fran. E ademais, neste caso, Rafa ten unha especial capacidade para comunicar, e é importante en efemérides como a de mañá, porque, como me decía él ao principio, que o que se trata é mañá sobre todo de lembrar a esa persoa que doa e a súa familia, porque aí tamén está aquí do cuestión. Non só que doa, sino que logo a familia faga un esforzo importante, non? De aceptar esa vontade. Sí, tal cual. Lembremos que a pesar da lei de 1979, onde di que todas as persoas nacidas en España e que teñen a nacionalidade española son donantes por lei, sempre se respeta a vontade da familia. Podemos entendelo moito máis en Galicia. O culto ao corpo que temos é algo moi noso, non? Entón, imaginemos que dicimos que non a doazón, que os servicios policiais ou xurídicos teñen que coller ao corpo, separalo da familia. Eso sería totalmente negativo para algo tan solidario como é a familia. Como é a doazón. Entón, campañas de difusión, como a que estamos facendo agora, como as que facemos en Galicia mañá, por moitos puntos, por desgracia casi sempre nas grandes cidades, debido a que o voluntariado, como xa me escoita sempre, complicadísimo de ter. As entidades sociais temos faltas de moitas cousas, pero en primeiro lugar de persoas que colaboren, porque se deixa todo en mans das institucións públicas ou privadas, non? Entón, pois sí, é o respeto á familia en primeiro lugar, e o gallá, e me ves un tono baixo cando falo disto, non? Porque
cando unha familia di non a doazón, pode haber 8 persoas que non sigan con vida, non? Se pensamos que en Galicia 32 familias dixeron non, con todo o meu respeto, e multiplicamos por 8, estamos falando de máis de 200 persoas que se morreron. E isto se di moi pronto cando esa persoa que morre é un familiar teu. E desculpa o tono, pero que me baixa a moral cando escoito isto, cando digo isto, porque non o damos cambiado, Fran, non? E antes falabas dese culto ao corpo e dese carácter. Eu non sei se será só os galegos, supoño que tamén pasan outras partes de España, pero esa especie de medo atávico que temos aínda a falar destes temas e mesmo a pensar neles, a tomar unha decisión, porque é unha decisión que se ten que tomar en algún momento. A persoa que acaba doando dá un paso importante. Sí, agora mesmo Galicia e España estamos rondando un 19%, estamos máis ben pareados, polo cual ese culto ao corpo estabilizouse polas novas generacións, non? Pero hai diferentes estudios feitos pola Facultade de Psicología de Santiago, de Valdecilla, de Madrid, e o primeiro lugar son aqueles constructos persoais, reciprocidade, empatía, solidaridade, algo que se construe por educación, e non estou falando de títulos universitarios, nin moito menos, non? Por suposto, presenza nos medios de comunicación, nas redes sociales, nos centros sociais como nas asociacións veciñais, deportivas, por suposto, centros educativos, non? Lembremos que a doazón e trasplante están no currículum escolar de primaria e de secundaria dende hai moitos anos. E esa barreira, ese muro das lamentacións de rondando o 20%, é dicir, un de cada 5, non o damos baixado. En España, 542 familias o ano pasado, se multiplicamos por 8, son máis de 4.000 personas que podían seguir con vida. É pandémico casi, 4.000 personas son moitas persoas, non? É pandémico casi, non? Entón, non é un tono de pesimismo, pero un tono de non o damos superado, non? E como superalo? Que sería a seguinte pregunta. Sí, estaba pensando en facela, pero quizás eu diría como superarlo primeiro na propia familia, ou mellor falando a persoa que toma a decisión, explicándoa ben para que a teñan clara, non? Claro, e como falamos? Mira, seguramente se cando chegues a casa, estando coa tua familia, coa tua parella, digas, estive con Rafa, que sempre é moi optimista, e hoxe cando falou deste tema non o vía optimista, non vía como baixo. E por qué? Entón sale o tema. Imagínate que en vez de facer eu, Alfredo, eu, Nuria, moita xente, Miguel, María, moita xente que estamos facendo entrevistas estes días, que en vez de facer 10 entrevistas na radio, fixéramos 40. E en vez de facer 16 centros educativos, fixéramos 70 centros educativos. Sen dúbida, que en 5 anos esa barreira do casi 20% ia baixar, seguro, segurísimo. Cando vamos a un colexio, e depois temos retroalimentación do que facemos por mediación do profesorado, moitos dos nenos, das nenas, falan na casa. E temos ese feedback porque nos veñen carné de donantes das familias, solicitude de carné de donantes, non? Entón, falar do tema, difundir o tema, correlaciona positivamente. Eso significa máis presencia na sociedade, menos negativas, máis doantes, máis trasplantes, máis persoas que siguen con vida. Que soa moi forte, pero é a realidade. Hai xente que se morre na procura dun trasplante de órgano. Esa é a realidade.
E logo, ademais, está tamén, no caso de que se fale, de que se dialogue e non haxa ese consenso na familia, se a persoa está moi decidida, tamén están as ferramentas que dá a lei, decir, que tampouco son moi coñecidas. Falamos moitas veces do testamento vital, tan importante, non? Correcto. Sí, sí, como moi ben acabas de dicir, o incremento de doantes e trasplantes en Galicia e en España, en grande parte, ademais de por outras múltiples cousas como é a doazón na sistolia, é debido ao testamento vital e, en concreto, ademais do testamento vital, ás persoas que que se deciden por unha eutanasia que, en grande parte, fan doazón dos seus órganos. É dicir, unha persoa que decide voluntariamente morrer debido a unha causa totalmente legalizada pola xustiza e pola psicoloxía, decide dar vida. Hai maior acto de altruismo e, por suposto, totalmente de balde debido á nosa sanidade pública que temos que reivindicar, porque parece que é un dereito caído dos ceos, e non. Sanidade pública debido a todo o traballo que se realiza para que a sanidade sexa un dereito. Non sei, entón, non sei se me estou enrollando, Fran, moito hoxe. Non, pero creo que estamos indo digamos, o meollo explicando ben, porque no caso do último tema que falábamos, do testamento vital, ao mellor o que pasa, igual que pasa coa doazón en xeral, hai que falar máis del. É que non hai outra. É que non hai outra, Fran. Digo para normalizar, Rafa. É que non hai outra, Fran. É que a única maneira de entre aspas, convencer unha persona, convencer, non sei se a palabra é Fran, de que unha persona sexa proactiva hacia algo é por mediación da educación, da pedagogía, da fala, do diálogo, como se fixo sempre, non con unha legislación impositiva, que non hai, por suposto, non? Falar como se fixo sempre. Eu reivindico, mira, este ano volvemos tomar as rúas, é dicir, volvemos estar na rúa, nos concellos, nos centros comerciais, nos centros de saúde, que é onde temos que estar, falando coa xente, sin atropelar a xente, sin decir, vostede veña, non, que se queira dirixir á mesa, a unha mesa moi humanizada, pois se dirixirá e lle falaremos con total cariño, non? A única maneira é falar o diálogo, o social, a reivindicación do social. Unha reivindicación que é necesaria, que é urxente, e esa sensibilización, ese falar dos temas que ao final son importantes como este, pois é imprescindible para avanzar. Decíamos que na comarca tendes preparado entón pois esa abordaxe xentil, por decirlo así, sin intimidar, non, a xente, para falar con naturalidade de todo isto. Supoño que mañá será un día de moito traballo, de moita presenza nas rúas. Sí, mañá é hoxe, porque, claro, é imposible realizar todas as actividades no mesmo día, non? Entón temos que ir, lembremos que as entidades Alcer son provinciais, non? Non pode haber un Alcer Culleredo ou un Alcer Ferrol, é un Alcer Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra. Entón, volvemos outra vez ao meu mantra, non? Temos moi pouco voluntariado. Temos equipo técnico, profesionais do traballo social, da nutrición, da terapia ocupacional, da sexoloxía, da psicoloxía, da pedagogía, da administración. Pero nos faltan mans, faltan persoas con enfermedade renal ou non que traballen por este tema, como por outros, como pola hemofilia, para combatir o cancro, a hemofilia, como para calquera outra cousa, non? Entón, no Concello de Narón, o que sería a Delegación de Ferrolterra, temos mesas informativas en Narón, mañá, na Praza da Gándara, e o día 5 no campus universitario en Coruña, agora mesmo ás 12:30, e agora mesmo vai haber
un relatorio informativo a prol da doazón de órganos no Chuac, na mesa informativa no Obelisco, o día 5 outra mesa informativa no Centro Universitario de Riazor, bueno, diferentes actividades en Coruña, Santiago e Ferrol, como ves, como decía, nas grandes cidades. Por que non en Laraxe? Pois porque non temos a ninguén en Laraxe. Por que non en As Fontes? Pois porque sí que temos alguna persoa, pero por desgracia acaba de morrer, non? E isto é así, non? Entón, se a xente que nos escoita, se alguén quere traballar, colaborar cun proxecto voluntario que o único fin é promover vida, as ondas de Radio Culleredo seguro que o acollen e que nos poñen en contacto con Alcer, seguro. Pois a Rafael Rodríguez, presidente de Alcer Galicia, de Alcer Coruña, moitísimas grazas por atendernos hoxe. Deseamos todo o éxito do mundo en esta iniciativa, que o que busca é, sobre todo, falar e que nos escoiten, e que a xente que ten dúbidas as aclare, e que perdamos o medo a dar ese paso importante que é salvar as vidas de outras persoas cando pois se extingue a vida de digamos, prolongar a vida, que creo que pois o maior acto de amizade e de bonomía que se pode facer. Como sempre, Fran, moitas gracias, e remato coa frase de sempre: doar órganos salva ata 8 vidas. Grazas, Fran, grazas Radio Culleredo. Un saúdo, gracias.